Funcairo Ramón de la Sagra, que este centro que vedes aquí. A fotografía borrosa fai un favor, porque de verdade que de todos cantos anduven o edificio é o máis ruín de todos. Eu non sei nas outras provincias que non anduven tanto, pero na de Coruña hai varios como este, o de Betanzos, o de Carral. É moi pouco afortunado, é un edificio que non axuda a nada. As aulas son moi pequeniñas, o espacio é feo. Cando cheguei a él xa había unha biblioteca. De feito, eu tiña contacto con algunhas das persoas que traballaban ali e que levaban a biblioteca. E, bueno, eu, para mí, ten un valor inmenso que levaban feito, porque é un sitio que temos a tope de nenos e nenas, porque é un centro con moita demanda. Neste momento temos 450 e pico críos, non? Que non ten espacio para nada. Está a tope de aulas e as aulas a tope de nenos. E non hai nada máis. Pois aquela xente que comezou coa biblioteca logrou que a biblioteca estuvera aquí. Este sitio de aquí, a biblioteca. É o salón de actos do colexio. Lóxicamente, fai as dúas funcións, pero é un espacio privilexiado dentro dese centro, non? E, bueno, aí fun a aterrar. Levamos no plan B 2 anos, este é o terceiro. A min parecíame que, bueno, un traballo como que levaban feito merecía estar no plan B, polo que vos digo, porque lograron poñer a biblioteca no vestíbulo do colexio, no mellor dos espacios, porque o espacio era moi feo, da biblioteca tamén, pero a selección de libros, por exemplo, era moi boa, había cousas moi boas, había moito traballo por detrás. E con esas fomos metendo. O primeiro, vamos a ver, para min isto está a ser moi difícil, costoume moito e cóstame moito, teño que repensar cada día que clase de biblioteca hai que ter nun centro de línea 2, porque nunca traballei nun centro así. E creo que sempre pensei que a biblioteca se tiña que adaptar totalmente ao lugar no que está. Por suposto que compartimos un modelo que está bastante claro, non? E moi ben definido desde esta asesoría, pero cada biblioteca está aí para servir a esa escola, ou eu vexo así, desde logo, e, por tanto, ten que traballar para eso. Bueno, nós non fixemos moitas cousas. De todas formas, as que eu vos vou amosar hoxe son as que considero que son as fortalezas do que se leva feito, e a primeira delas é o espacio. O espacio, bueno, é máis grande do que se ve nesta fotografía, así era, non? Como vedes, é un salón grande, máis, xa oídes ver, que dá acceso ao comedor e dá acceso á aula de música. Estaba dividido, e aínda está, en dúas zonas, a zona da dereita para os máis pequenos e a zona de lectura máis informal, e a zona de traballo na parte esquerda, non? Así era. E o salón de actos, vistes, pois claro, co seu escenario, un telón máis ben pouco afortunado, pero aí estaba, non? Cando decidimos meternos no plan B, dimoslle un lavadiño de cara, o que podemos facer sin recursos, non? Coa axuda de familias, eso sí, eso é algo co que contamos. Entón, pintouse o espacio, conseguíronse algunhas doacións, por exemplo, pois, bueno, este mueble é un mueble heredado das bibliotecas municipais da Coruña, cando eles teñen cambios no mobiliario. Sempre, se hai algunha biblioteca escolar, están moi pendentes de nós, se hai algunha biblioteca escolar que quere pode aproveitar, pois eles dancho, non? Entón, bueno, mandáronnos este moble de bibliotecario, que está estupendo, pero que era enorme. Entón, que tampouco nos resultaba moi operativo. De feito, hoxe está na secretaría do centro e queda chulísimo ali,
estaba aí, a entrada á dereita, ocupaba bastante. Puxemos estes muebliños, que si son moi prácticos. Esta foi outra doación que tivemos dunha gran perda que houve na cidade, a librería Quimbamba. Eles regalaron uns 2 mobles que están na Biblia. Esta era a zona dos máis pequenos. Pintamos cos papás as estanterías do mesmo color que levan as etiquetas dos libros, de azul, de 3 a 6 anos. No outro lado estaban os divulgativos e a zona de traballo, así. E de fronte, o escenario e esas dúas fermosas portas de rexio estilo castellano. Como logramos entrar no plan B, fixemos a remodelación do espacio e, agora este é o noso blog. Agora ides ver a biblioteca como está agora. Si me parece que o espazo é algo para amosar, é porque realmente resulta moi práctico. Eu estou moi satisfeita del. É un espazo que é moi acolledor, é un remanso de paz dentro da escola, o cual me parece moi importante, e logo é absolutamente funcional. Vedes que todo ten rodas e nada está demasiado apretado. Entonces, isto permite que se ti fas unha lectura para os pequenos e é para unha aula, pois están aí, nesa zona. Pero se é para 2 aulas, en un minuto abres o espazo movendo os sillóns e apartando eso. Non dá ningún traballo. Cando se utiliza como salón de actos, que o é, o salón do cole, todo isto recóllese rapidamente e ocupa un cuarto do espacio aproximadamente. Todo o resto queda baleiro. Entón, sí resulta moi funcional. Estamos moi satisfeitos da reforma que se fixo, non?
Por outro lado, a min pareceme que ter un espacio digno nun colexo onde ademais non os hai é algo moi importante. Outra cousa que considero que saliu moi ben é este pequeno personaxe. Vedes que o blog ten o nome de Bibliocascarilla. Presento vos a Cascarilla. Cascarilla é un trasno, según algúns, unha trasna. Chámase Cascarilla porque, bueno, sabedes que en Coruña somos cascarilleiros. Este trasno naceu hai centos de anos na cidade da Coruña, por iso se chama Cascarilla. O nome, aparte de facer honor a algo que tivo moita importancia na historia da nosa cidade, está moi ben porque permite que cada un lle poña o sexo que considere. Esa final foi un acerto. Ás veces as cousas salen ben por casualidade, pero saiu ben. Hai moitos nenos que pensan que é ela, outros consideran que é el. Pero o que ten Cascarilla é que isto é o único que vimos del ou dela. Só sabemos que hai un pucho vermello, que hai unha xóuxera na punta, que como bon trasno ten un burato na man esquerda, tal e como indica a nosa mitoloxía, e a súa cariña tapada. Así que cada un ten a imaxe de Cascarilla que considera oportuno, e iso danos moi bon resultado. Cascarilla está asociado a un son, e é o son dos axóuxeres. Bueno, a verdad que se cuidou bastante a súa presentación, tanto para os nenos como para as familias, e ven resultando que ten un protagonismo na vida diaria da escola que lle dan os cativos, non? Todo canto sucede fai no Cascarilla. E Cascarilla está aí sempre, sobre todo detrás do bo. Creo que é un detalle pequeno, pero importante. Bueno, e unha vez feita a remodelación do espacio, despois de 2 anos de plan B, pois claro, empezamos a facer cousas, algunhas xa se facían, simplemente repensámolas, pechámolas de alguna maneira, e outras empezaron a facerse, non? Que facemos nós? Bueno, o que podemos, claro. Vamos a ver, o colexio, no colexio vivimos moitos e moi variados. E, por tanto, o que un pode facer desde a biblioteca hai que darlle moitas voltas. Xa vos digo, para min especialmente porque viña dun modelo moi distinto, non? Pero o que sí tiñamos moi claro é que nós, como equipo de biblioteca, estamos para facilitar o traballo da escola, para ofrecer recursos, para axudar, e nunca para xerar traballo. Porque, bueno, eso é un mal do que no meu cole padecemos bastante, podemos morrer de hiperactividade. E a verdad que dá moi mal vivir. Así que procuramos compensar eso, non? Nos levamos adiante o equipo de biblioteca 2 grandes actividades para todo o centro. A primeira, facémola no primeiro trimestre, e chámase Cascarilla peta na porta. Fixemos 2. A primeira o curso anterior, os matemartes, e a segunda este curso, Explorando. Facémola sempre a partir do lema e o cartel que propón as bibliotecas escolares, porque nos gustan e porque nos parece que está ben ir nesa línea e aproveitar ese recurso. Entonces, é un xogo moi sinxelo. Esta é a do ano pasado, os matemartes. En cada porta de cada aula, en todas igual, colocamos este cartel coa cenefa matemática e, como vedes aquí, cun sobre nel. Consiste simplemente en que cada martes, e fixemos os martes porque os luns é o día de obligada estancia pola tarde no centro, entón para nós é o día máis cómodo para facer isto cando xa non están os cativos, non? E que así... Bueno, isto fai no Cascarilla, non?
Entonces, nos sobres, que fixemos? Pois meter retos matemáticos, non? Para infantil, os retos son de solución colectiva. Para primaria poden ser de solución colectiva, pero hai a posibilidade de facelo individualmente. Agora vos explico. Este, por exemplo, un dos retos matemáticos de infantil, non? Estamos rodeados de formas xeométricas. Ao artista Picasso gustabanlle tanto que cando pintou a súa filla Maya encheu o cadro de círculos, triángulos, cadrados. E a miña proposta matemática desta semana é busquemos formas xeométricas, por exemplo, nas merendas. Moita sorte. Este, creo recordar que de terceiro, para os terceiros de primaria. O outro día vin nunha gaiola varios canarios. Se a suma dos seus peteiros e as súas patas eran 9, cantos paxariños habería na gaiola? Bueno, como resolvían isto os nenos? Esta é a solución en infantil. No corredor das aulas de infantil está colocado o cartel, hai uns andéis con libros que de alguna forma gardan relación coa matemática e a solución íbase pegando en forma de fotografía que recollía a actividade, non? Por exemplo, esta é precisamente a que acabamos de ler, a de formas na merenda, non? E recolle aos nenos realizando esa actividade. Esta foi outro reto, era localizar o pé máis grande e máis pequeno de cada aula e o número de calzado que tiñan, non? Pois Mariña e Daniel, o 22 e o 33. No caso de primaria, decidimos facelo de outra forma. O mismo reto que vistes, o dos paxariños, fotocopiábase os luns en miniatura para todos os nenos aos que iba dirixido. Fotocopiamos, guillotinamos e deixamos o reto en cor metido no sobre da porta e o paquetiño cos retos individuais sobre a mesa do mestre, de tal xeito que aqueles mestres que quixeron traballar eso na aula cos seus nenos e nenas puideron facelo, e os que preferiron simplemente repartirlles os papeliños e que foran eles os que o buscaran, pois nós non os estábamos comprometendo a nada máis, non? Bueno, fixo que dira bastante bo resultado. Os nenos participaban masivamente e tiñan que, ao longo da semana, deixar a resposta nesa furna que vedes que pon aí, non? Xa sabes a resposta, dobra o papeliño e botao aquí. Un inciso, isto coincidía co Samaín e esta foi a cabaza que trouxo un dos nenos, non? Que vedes o poder de cascarilla. Bueno, aí estaba a furna de primaria e na biblioteca tamén o expositor matemático, neste momento, tamén coa selección de libros que se adquiriron ou se sacaron dos andéis referidos ás matemáticas. Isto levámoslo adiante durante 6 semanas, houve 6 retos. A forma de solucionalos, de aparecer as solucións en primaria era esta. Cada martes había un reto novo e había a solución do anterior. Desde o primeiro reto, diferenciábamos entre primeiro e segundo, porque de estar empezando primeiro a estar en segundo hai moita diferencia. Despois facíase un para terceiros e cuartos e outro para quintos e sextos. Aí aparecen os retos, aí aparecen as solucións e o único que hai é participantes, acertaron e unha frase de ánimo para continuar. A actividade rematou ao ir chegando o Nadal e non houbo premios nin nada de nada. Non foi en absoluto necesario. O sea, os nenos xogan pois porque hai algo que aparece na porta, porque si era un reto para eles contestar, porque discutían entre eles. E, bueno, o deste ano foi ao redor dos exploradores. Collimos literalmente o lema do cartel, fixemos retos de búsqueda de información sobre desde o descubrimento de América hasta a viaxe á Lúa e pasando por outras moitas cousas, non? De orientarse no noso patio, de buscar o colexio en Google Earth, estas cousas, non? E, bueno, a verdade é que esta é toda a actividade, non ten máis.
pero ao final das dúas o que se comprobamos é que eses libros que estaban nos andeis saíron moitísimo durante o curso, moitísimo, e os nenos seguiron xogando. Entonces, bueno, creemos que é unha actividade moi sinxela que funciona, e xa está. Esa é a do primeiro trimestre. Despois, no segundo e terceiro trimestre, o colexio ten un proxecto compartido desde aí xa algúns anos, por suposto, con diferente grau de implicación. No noso colexio en infantil trabállase únicamente así, non hai libros de texto, nin ningún material máis que o que se elabora cada día cos nenos e nenas, e en primaria a cousa é moi variada. Eu estou en quinto, a miña compañera e máis eu só temos o libro de matemáticas e un de lingua, non temos máis libros de texto, hai que nos ten todos, o sea, como en todos os sitios. O proxecto tamén se realiza de formas moi diversas, hai quen se implica e realmente fai un proxecto, hai quen fai algunhas actividades soltas, etc. A biblioteca, a labor que fai aquí é coordinar e surtir, e acoller, pero nada máis, o sea, nós o que facemos é encargarnos de poñelo a andar, eso sí que o facemos nós, e de buscar recursos da seguinte maneira. No mes de decembro, por eso acabamos aí co xogo anterior, sondeamos ao claustro para que aporte suxestións para os temas que lles gustaría traballar para o proxecto. Recollémolos e fais unha votación entre o claustro e ofrécense os dous máis votados polo claustro. O ano pasado este foi un e este o outro. Cascarilla quería este, pero saliu o outro. Bueno, son cousas que pasan. Nos, o claustro elixiu estes dous temas, entón que fai o equipo de biblioteca? Pois prepara isto que vedes que son os cartéis electorais e unha xornada de votación, pero tal cual, tal cual. Isto imprímese en DIN A3 e colócase en todos os corredores do colexio. Os cartéis o que pretenden é amosarlle aos nenos e as nenas as posibilidades de traballo que ten cada un dos temas, non? Este Cascarilla fixo con moi mala intención, porque hasta meteu as sombras chinesas aquí, como tamén tiñan que ver coa luz. Ponen así, ganou China. Eu creo que foi o oso panda que puido máis. Unha vez que isto está posto alrededor de 8 ou 10 días e os nenos xa saben o que vai pasar, un venres de decembro, xa cerca do Nadal, o último, o anterior, faise a xornada electoral. Entonces, o equipo de biblioteca traballa cos nenos de sexto. Os nenos de sexto son a mesa electoral, son os bedeles que recollen aos seus compañeiros das aulas e os levan a votar, son os que están surtindo de papeletas. As papeletas son tamén réplicas dos cartéis en miniatura, en blanco e negro, por suposto. Entonces, os pequenos chegan e elixen, collen a papeleta do tema que queren, non? E votan. Os nenos de sexto reciben un listado de todos os alumnos do centro, como hai nas mesas electorais, nos colexios electorais de verdade, e os compañeiros, eles tamén, votan amosando o carné da biblioteca, o sea, identifícanse antes de votar. Bueno, tratamos de que leve tal cual todo o que é o proceso dunhas eleccións, non? Moito máis divertidas que as de verdad. O resultado, aínda sendo así, ás veces tamén é mellor. E, bueno, ao final, estes nenos, o equipo de biblioteca, o que fai é axudarlles a estes nenos maiores de sexto a elaborar un acta. Fan un acta de escrutinio e leena pola megafonía. Colócana impresa nas portas do colexio, faise o proceso completo. Vamos a ver, nós somos absolutamente conscientes de que isto
Isto non é a forma de facer un proxecto, isto non é un proxecto que naza da demanda dos nenos de saber algo, isto está totalmente dirixido, pero o outro é inasumible para facelo en conxunto, e o que sí vemos é que esta xornada xenera unhas expectativas que xa as quixéramos os votantes cos gobernos que salen das eleccións. Así é que, bueno, sí que de alguna maneira predispón aos nenos a empezar a traballar a volta de Nadal con ganas. Para min é un acerto, o sea, é unha cousa da que nunca prescindiría. E logo, que fai a biblioteca a partir de aí? Bueno, o que vos decía, fornecer de recursos, nada máis. Buscamos libros, por suposto, poñémolos nos mobles das exposicións temáticas, pero facemos un pouco máis. Temos aquí este apartado. Bueno, empezamos a utilizar esta ferramenta. Isto é unha deformación dos bibliotecarios total e absoluta. Como todas as ferramentas gratuitas ten, bueno, a dichosa publicidade aí, xa se sabe, pero é unha ferramenta que permite totalmente clasificar como faz ca CDU. Entonces, bueno, este é o tema deste ano, este foi o do ano pasado, non? Ti entras aí e hai caixas, está todo clasificado, non? Sobre China, xeografía, un novo idioma, que queres traballar co tema de o que sexa, non? Os guerreiros de Xi'an. Pois aí están as mellores páxinas que atopamos. Hai un vídeo, hai unha explicación, e isto está ao servicio da escola. O sea, que é o que pretendemos? Servir de filtro na sobreabundancia de información que hai na rede, que consume, todos o sabemos como profesionais, moitísimas horas, porque seleccionar páxinas de certa calidade leva moitísimo tempo, pois a biblioteca emprega o seu tempo. Isto fai unha compañeira do equipo que, ademais, ten moito criterio e o fai moi ben. Entón, eu, cando traballo cos meus nenos, sei que iso que hai aí é bo. E parecenos moi interesante, non? Non queres ir para atrás. Bueno, como vedes, hai solamente dous. O peor que ten, unha das peores cousas que ten é esta, e están aquí. Neste momento, este ano o tema que saiu en votación foi o dedicado á pintura, que pintamos aquí, e nese apartadiño o que se pode atopar é exactamente o mesmo, pero referido á pintura, non? A partir de aí, nós o que facemos é fotografiar o que se fai, poñer en valor todo o que se fai no proxecto, acollelo. A biblioteca tamén abre as súas portas a todos os convidados. A ver, moitas veces os mestres xestionan que veña alguén que pode aportar algo sobre o tema que se está a traballar. Entonces, ese día a sesión faise na biblioteca, se así o desexa o mestre, non? Pretendemos este ano, por primeira vez, eso hasta agora nunca... A ver, nos vamos con pasiños cortos, procuramos que sexan firmes. Este ano queríamos dar un máis, que é facer unha gran exposición final na biblioteca que recolla o traballado e abrila ás familias para que poidan ver todo, non? A ver, se o podemos facer, facémolo, se non será o ano que ven. Que levamos observado? Que isto vai a mellor. Estas son as dúas grandes actividades da biblioteca para todo o centro. E despois facemos algunha cousiña máis. Así, por amosarvos algunha, esta. Temos unha actividade que se chama a bolsiña dos bebés.
esta que vedes aquí, mercamos exactamente unha bolsa de bebé, desas que se colgan dos carriños dos bebés, porque nos pareceu máis axeitado para ela, e é o que podedes imaginar, unha mochila viaxeira, pero pensada para eso, non? Nos pretendíamos varias cousas. A primeira e máis importante, acompañar ao alumno noso na difícil tarefa de asumir que pasa a ser irmán maior. Entonces, bueno, faise sobre todo por eso. Tamén porque as familias vexan que desde que un neno nace hai libros, hai DVDs, hai cousas que se poden poñer nas súas mans e que a lectura comeza desde o momento de nacer. E leva unha libretiña que procuramos fora moi especial, os nenos chaman a libreta de ouro, aquí non se ve, pero sí que ten cousas douradas, na que se lles pide ás familias que escriban o que lles parece o contido da bolsa, que opinen, que poñan un canto de berce, o que queiran. E, na medida do posible, si pode ser que aporten unha fotografía dos nenos. De verdade, non a podo traer porque está por aí, de viaxe, non? Pero é un auténtico tesouro. Unha actividade tan sinxela levanos dado moitísimo máis, moita máis satisfacción do traballo que nos diu poñela en marcha, non? Isto, porque vexades, máis ou menos, bueno, este é o contido da bolsa, non vai todo, de cada vez. O que vai sempre é o libro de mamá, o libro de P de papá, vai sempre Onga Bonga. Onga Bonga é un libro da editorial Juventud, creo recordar, dos máis intelixentes que eu conozo para tratar o tema dos ciúmes, non? É un libro que pon en valor o papel do irmán maior, eso é o que fai. E, bueno, logo, leva unha manopla para que o irmán xogue co bebé, e este é o resultado. Vos desde aí non ledes, pero vedes, aquí vese moi claro o que vos comentaba eu, esta familia pon querida Cascarilla, en feminino. O sea, que para esta nena, a nosa alumna, Cascarilla é muller, está claro, Bueno, isto é a bolsiña dos bebés, non ten máis. Este é Cascarilla. Cascarilla é tamén o cuño da biblioteca, e esta é a pulseira que anuncia cada unha das súas actividades. Moi coruñesa, como podedes ver a caixa, e a pulseira, pois, bueno, se eu vou a unha clase a levar unha carta de Cascarilla, pois levo a pulseira posta. É un símbolo e funciona ben. Bueno, vou rematando. Temos as bolsas viaxeiras para os maiores, as mochilas viaxeiras para os pequenos. Procuramos cuidar moito estes detalles, tanto na bolsa dos bebés como nas mochilas viaxeiras. A libreta leva 2 cartas de Cascarilla na que se explica o porqué da mochila, o porqué e o para qué do caderno, tratando de non comprometer en absoluto e sempre de ofrecer un pouquiño máis do que se pide, a ver, o das mochilas dimoslle unha volta e facémola a nosa maneira, pero tampouco ten tanta importancia e quero ir acabando. Si quería facer fincapé nesto, para min é outra das grandezas da biblioteca. Isto é Madrugadores. O colexio abre as portas, non, isto é Madrugadores. O colexio abre as portas ás 7:30 da mañán para as familias que necesitan deixar aos nenos moi cedo, que se poden ir incorporando ata as 9, non? Según o ritmo de cada familia, e hai uns monitores que se encargan deles. Isto é comedor, a hora despois do xantar, os mesmos monitores, e isto é Luditarde, unha actividade que se realiza de 4 a 6 todos os días, unha actividade complementaria, organizada polas AMPAs, pola Federación de AMPAs de Alá, non? Eles usan moitísimo a biblioteca, moitísimo, e para min isto ten moitísimo valor, que creo que presta un servicio grande á escola. Con isto non fai préstamo nese momento, utilízase ali, non? E todo o espacio. E outra cousa que ten moito valor é isto.
estes son os nenos e nenas de sexto, son os nosos colaboradores, visten os seus chalecos que poñen eu son persoal de biblioteca, van unha vez cada 15 días en grupos de 5, un recreo, fano voluntariamente e contamos con todos, e creo que bueno, que de verdade é mellor, polo menos eu penso moitas veces, creo que non son moitas as cousas que estamos facendo, pero que é imprescindible mimalas, porque ás veces cando ves a estes nenos traballar, eu ás veces cando os vexo ali e a vehemencia con que o fan, penso que paga a pena ter unha biblioteca solo para que haxa un sitio descolocado e que eles o coloquen. A ver, entendedes o que quero dicir con esta frase, non? E, bueno, eu no blog, aí o tedes por se alguén lle interesa, en Biblio Cascarilla, bueno, está o baúl de Cascarilla, ten o mismo sistema que o dos proxectos compartidos que vos amosei antes, recolle as nosas guías de lectura, ten curtametraxes seleccionados, e a maioría son contos moi ben contados que encontramos por aí, e está este apartado que está nacendo, pero o que eu lle teño moita fe, que ven sendo a biblioteca, a mesma catalogación que temos nos libros divulgativos, pero é unha selección de páxinas web filtradas. Entonces, eu creo que unha das labores máis importantes que nos toca facer na sociedade de información é ser filtros, escoller moito os recursos que poñemos nas mans deles, escoller páxinas, vídeos e cousas que permitan, que faciliten a labor docente, dar recursos xa seleccionados e ofrecer espacios que sexan remansos de paz. Porque a min pareceme que hoxe é imprescindible que nas bibliotecas haxa lugar para o tempo. Esa é, non sei, a reflexión que se me ocurre como máis importante. Nada máis. Se vos parece, gardade as preguntas que lle queirades facer a Juana para despois. Escoitamos agora a Isidora Gil. Hoy es Celso Emilio Ferreiro de Celar. Bueno, boas tardes. Antes de nada vou facer unha precisión que se non se me enfadan. Somos IES de Celanova, Celso Emilio Ferreiro. Perdón. Porque en tempos fomos Celso Emilio Ferreiro cando só éramos Instituto de BUP. Despois, cando nos unificaron con FP, pasamos a ser IES Celanova, porque o de FP se chamaba Plácido Iglesias, que é o constructor do segundo claustro do Mosteiro, e para que non houbera piques IES de Celanova, pero cando o ano pasado fixo o centenario de Celso Emilio Ferreiro, volvimos a retomar o nome, e agora, para que non se faga moi largo, poñemos IES Celanova CEF. Todos contentos, pero teño que dicilo, porque senón... Bueno, a mí me pediron que en media hora, ou entendín eu media hora, fixera unha especie de recensión de que é aquelo que mellor nos funciona ou que facemos dun xeito máis particular. Tomei varios cafés, entón vou facer en media hora fixo, pero como agora me enterei de que teño 3/4 de hora, pois vou utilizar uns minutos, 40 minutos, vou utilizar os primeiros que me caen así do ceo en facer as diferencias co que vos acaba de contar Juana, que eu realmente non contaba con facer un pouco de historia. Ela, a pobre, leva creando bibliotecas polos centros polos que pasa, según parece. Eu, en cambio, son bibliotecaria residente, podíamos decir. Eu levo 30 anos no mesmo centro, non os 30 no plan, obviamente, pero sí moitos deles, os 10 que levamos xa casi, e non teño experiencia en ningunha outra fora de ilas a visitar. Ela fala de que chegou a unha biblioteca horrorosa, feísima, o peor do peor, de cemento e amianto,
E nos, agora veredes, temos a biblioteca con perdón máis bonita de Galicia e parte do norte de Portugal. E non vos riades porque, verdade? É moi bonita, digo volo eu tamén, Ahora vemos, non? Tamén outras cuantas diferencias xa un pouco menores. Unha, por exemplo, que non temos mascota porque somos un centro serio, jolín, somos de segunda enseñanza. Claro, que é isto de coles de nenos e los mundos del yupi? Non, nos temos logo, que o que temos os centros de secundaria. Unha cousa seria, feita por un artista. É verdade. E este artista, ademais, foi alumno noso. Tendes aquí en pequeno, é verdade, porque como non pensaba falar desto, o anagrama CEF, Celso Emilio Ferreiro, que nos fixo Baldo Ramos, un que hoxe é profe de lingua aquí en Santiago de Compostela, escritor e artista, pero que nos coñecemos como Baldo o de Cou, é dicir, un señor, un chaval que daquelas estudiou con nós. Na promoción anterior ao actual Premio Primavera de Novela, que é Carlos Montero, o digo por si alguén quere comprar o libro, porque, oye, que tamén foi alumno noso, e que certifican que Celanova, como dice o eslogan, é terra de poetas. Tamén teño unha pequena subvención, como vedes, da Oficina de Cultura e Turismo do Concello de Celanova. Polo demais, somos o contrario que eles, un centro que cada vez ten menos alumnado, que cada vez ten menos participación das institucións do entorno, que nos peleamos, pero que non hai forma. E vos poño un número nada máis. Cando empezou a ESO, no ano 98, éramos 700 alumnos. Onte éramos 270. Isto dá unha idea da traxedia que está ocurrindo no rural, pero é moi especialmente no rural do interior, donde, a pesar dos recursos, do personal, porque profes somos casi os mesmos, a pesar do esforzo que lle podamos mandar hasta do bonito que é o centro, estamos un pouco condenados a desaparición. Moraleja, vinde vernos pronto, porque isto somos fabas contadas. O instituto se enseña, se mostra aos que veñen todos os días, menos o venres pola tarde. E, unha vez falado isto, vamos a tratar entonces de temas máis relativos á biblioteca. Nesta charliña que eu titulei unha biblioteca escolar singular ou non, porque, claro, as singularidades, pois mira, tamén depende de como se miren. Isto basicamente é o que nos pediron, o que nos pediu Cristina por correo para que viñéramos a contar, que nos fai ademais moita ilusión. Falo en plural porque aunque eu son a cara visible, somos un equipo de xente traballando aquí detrás e realmente non sería injusto falar de min solamente. Bueno, pois o que nos piden é aquilo que teña máis repercusión no centro, que contribúa a mellor a adquisición de competencias por parte do alumnado. En realidade non somos, claro, un sitio un pouquichiño particular, pero postos a buscar particularidades, pois dixen, vamos facer unha búsqueda por aí, a ver que bibliotecas particulares encontro. Bueno, obviamente na ficción temos bibliotecas moi particulares e moi bonitas, que non desmerecen nada esa parede pintada de universo que teñen eles no cole, pero esa non encontrei a foto, non estades ben posicionados en Google. Bueno, tendes aquí, por exemplo, un corto sobre os libros volantes que ten un Óscar e que é moi bonito, moi cortiño para poñer un día que os rapaces non teñan máis que facer, incluso aunque foran nenos maiores. Bueno, parece unha biblioteca francamente singular. Hai outros estilos de bibliotecas singulares, non? Esta de La Bella e la Bestia, non parece moi frecuentada. Moi práctica tampouco. Moi práctica, igual tampouco. Pero desde logo singular é. Encontrei logo algunhas xa de verdade que me parecen auténticamente singulares. Por exemplo, esta dun pobo pequeniño dun estado perdido en Estados Unidos, que non recordo cal. Once Upon a Time, bueno, preciosa, non? Esta é a entrada da zona infantil, co comezo habitual dos libros en inglés grabado no teito, iluminado, parece moi bonita. Nós non somos este tipo de biblioteca, pero nos gustaría, eso sí que é verdade. E unha cousa que creo que estas bibliotecas aportan é a necesidade de entrar polos ollos, de ter unha imaxe gráfica potente e de buscar o que decía un pouco os mellores espacios e os espacios máis, porque nós temos que traballar como se fóramos unha empresa, publicitando o que temos. E hoxe non podemos negar
que é unha maneira de facer publicidade, de vendernos, de vender bo material, e non digo de vender fumo, pero de vendernos e entrar polos ollos. Profes de plástica, apuntadevos ás bibliotecas. Outras bibliotecas singulares, pero esta vez pola parte tecnolóxica, unha parte moi importante tamén que temos que amosar hoxe desde as bibliotecas, é, por exemplo, esta de La Haya, que me pareceu francamente máxica, unha especie de bosque de columnas de formigón, onde apenas hai libros, pero sí que hai moito acceso á información digital, e que creo que se eu fose neno e entrase nun sitio destos, pois quedaría francamente patada, non sei, ou eso nos parece aos adultos. Porque claro, un problema que temos a veces é que quen fai todo isto para os nenos somos adultos. Que nos gusta a nós, non sabemos se efectivamente lles gusta a eles máis, por exemplo, a anterior, non? Un pouco máis kids, pero ao mellor máis adaptada para os rapaces. Temos outras, en cambio, que nos encantan os adultos e que os nenos non lle dirán nada, non? Como esta de Alvaralto, que ten xa casi 100 anos, pero que a nosa gana por moito, excepto polo nome do arquitecto. E temos logo singularidades que coñecemos todos, como a Biblioteca do Congreso, que é a biblioteca que máis fondos ten no mundo, pero ademais, mirade para aí, que espacio maravilloso. E logo temos outras que se singularizan por outros factores. Por exemplo, esta biblioteca popular, e encima se chama Homero. Máis bonito non pode ser. Non sei, sobran as palabras. E logo temos esta outra, que non podía ser máis bonita anterior, pero sí. É dicir, resulta que hai maneiras de levar a cultura, a lectura e as historias aos nenos de unha forma que nos queda xa moi lonxana, pero que aquí seguramente tamén coñecimos no seu día, non? Cando non estábamos tan tecnificados, nin tan próximos. Bueno, e logo ven outra biblioteca singular que é a nosa. Como podedes ver, non vos mentín en absoluto. Preciosa. Oh, sí, é moi bonita. É francamente bonita. Ademais de bonita, ten outros valores, pero bueno, como hai que entrar polo ollo, pois empezamos así pola foto. Tamén é verdade que a foto esta é de un fotógrafo profesional, porque veredes, ao centro, a pesar desto que vos conto de que estamos perdendo a población e de tal, sigue sendo un pouco o núcleo do pobo. Entonces, a única librería que hai no pobo, a única con emprendemento que hai no pobo, o ano pasado acordou facer uns calendarios con imaxes do instituto. E, obviamente, o mes de xaneiro era a biblioteca, entón o señor da librería pagou o fotógrafo para que nos viñese facer esta reportaxe. E nos cedeu de paso, en plan intercambio de favores, as imaxes que sacou. Co cual, temos esta estupenda foto. Toni Álvarez se chama fotógrafo, que, por cierto, nesta en concreto me olvidei de poñela. E iso, a usamos de presentación para entrar polos ollos. Pero, aparte de ser bonita, ten outras cousas boas, aínda que ahora mesmo só vou poñer as malas. As malas son falta de luz, porque unha biblioteca usada... A ver, esta biblioteca, en teoría, antes de existir o segundo claustro que hai no mosteiro de Celanova, miraba ao sur, pero por moito que mirase ao sur e por moitas ventanas que tivera, aquí neste lado, que sería o que mira ao sur, nunca pudo ter suficiente luz. Estas claraboias que lle vedes arriba son obra de restauración, pero, bueno, é unha biblioteca oscura. E entón parece que invita pouco a ese entrar, traballar dentro, pero solo parecer, porque logo unha vez que te metes, isto funciona como unha abducción, non? Te metes ali e te olvidas do mundo. Te toca ali unha tarde, pois cando sales non sabes se choveu, se nevou, se houve guerra nuclear, da igual. Tú estás ali dentro e igual que estás ti, están os pobres sufridores que levaches, non? Ese día esa clase, o espectáculo que montaches nese momento. Así que se ter desventaxa, ten ventaxa tamén. Outra ventaxa moi boa de non ter luz, como todo o mundo sabe, que se conservan os fondos estupendamente, porque a luz é malísima. Que era outra das cousas polas que os monxes se facían así, que tontos non eran. Bueno, entón, as nosas singularidades, un pouquichiño inesportables, poderían ser estas, non? As derivadas do espacio, porque eu son consciente da nosa superioridade neste aspecto. Sei que a maior parte de vos estades en contedores de formigón ou de ladrillo, pero, bueno, aínda que o espazo sexa un pouco inesportable,
sí que pode haber algo que nos sirva, non? O mellor, desto falamos despois. Outra cousa que aparentemente inexportable da nosa biblioteca e do entorno noso é este carácter da vila do que vos falaba, por aquilo de que é un sitio que non sei se é realidade ou é mitoloxía, pero ten bastante realidade, un sitio como moi creativo, porque Seica bebemos do caño norte da fonte da plaza, que é un caño que dá un pouco de creatividade extra á vida diaria. Bueno, debe ser verdade, porque hai moito fenómeno así, un pouco especial. E logo, outra cousa inexportable, tamén inexportable físicamente que temos, é o equipo, parte do cal está aquí abaixo nun curso de encuadernación que fixemos, que fixemos o ano pasado, e que, obviamente, é único, é dicir, en cada centro haberá unha serie de persoas que fan as cousas dunha maneira ou de outra, pero tamén é verdade que cada sitio, cada edificio, por moi de formigón que sexa, cada vila ou cada equipo terá un sinal de identidade. Supoño, pois eu outro día estuve en Quiroga facendo unha cousa dun plan de formación e, bueno, pois ali teñen o viño e traballaban moito en torno a isto. Eu que sei, no outro lado terán, pois, non sei, outra cousa. Quero dicir con isto que as particularidades se ven o mellor que as explotemos e que isto que vos vou contar agora da nosa en concreto pode ser exportable, adaptada, eso sí, a outro tipo de centros. Entón, que exportamos nós? Bueno, pois xa vemos que xente non, nin crecimiento poblacional, pero desde a biblioteca exportamos o que nos chamamos campañas de animación. Vos, como estades empezando, non sabedes que empeza agora xa, en breve, un período terrible caracterizado pola burocracia máxima que consiste en redactar o que se chaman as liñas prioritarias de actuación da biblioteca escolar. Máximo 4 folios no que tendes que concentrar é a palabra, todo aquilo que pensades facer o curso que ven. Isto ven inmediatamente antes de outro tocho terrible que tendes que facer que se chama memoria. Que exagerada, non lle fagades caso. É así de claro, estades empezando e tendes que saber a verdade. Ahora tendes que facer outro tocho que se chama memoria das liñas prioritarias de actuación da biblioteca escolar. Ese non ten límite de páxinas, pero mellor limitadevos. Pero ten un mes despois para ser entregado. O sea, que podedes primeiro invertir este mes nesta e despois xa a seguinte matarvos ca memoria. O primeiro ano dice moi duro, o segundo tamén, logo xa vai sendo entretido. Porque xa dices, que puxen o ano pasado, pois aquelo, tes o formato feito, que, olle, conta moito tamén, xa tes experiencia, manexas mellor os tempos, non se che pasan as datas, pero bueno. Entonces, estas liñas prioritarias de actuación da biblioteca escolar que tendes que facer son as que nos aproveitamos para contar que campaña. Empezamos con 3 o ano, pero ahora xa, logo pasamos a 2, ao ano non, ao curso, perdón. E agora xa só facemos unha por ano, porque resulta que empezamos a liarnos e cada campaña é máis grande, máis grande, máis grande, e chegamos á conclusión de que, bueno, como todo é adaptable a un esquema inicial, pois que queremos ter todo previsto e coherente e tocando un tema único, e entonces facemos unha única campaña, que é a que describimos nesas liñas prioritarias e da que eu vos vou contar en concreto a do ano pasado. Cada ano eliximos un tema solamente. Outro día en Quiroga me decían que o que máis lle gustaba desta idea era precisamente eso, a de ter todo previsto, a de que cada cousa, non estar facendo actividades a salto de mata, hoxe o Día da Muller, mañá o tal, a ver que se me ocorre. Non, como hai un tema común, un tema que ilvana todo que se vai facer no centro, non sei como decilo, é como ter un marco, como ter unha vía, bueno, sale como un Tetris, como un Tetris, sale unha estación, bueno, sí, vamos a dicir como un Tetris, e sale unha estación nova, bueno, pois paramos nela, non? Chega o día da paz, pois tiramos da campaña, a paz no século XVI. Chega o día da muller, pois 3/4 do mismo. Vou vos contar entón, así moi rápido, que decía outro, a do ano pasado, que se titulou así, Viaxes no tempo. En 15, é igual que nos dá tempo de sobra. Bien, o ano pasado, este era o manifiesto, dividimos o curso en dous períodos aproximadamente. Cando falo de ano, falo de curso,
pero... Primeira mitad do curso, cara ao pasado, literatura histórica, narrativa, poesía de tempos idos, cine de época e música ao largo dos séculos, e no segundo tramo do curso, viaxe no tempo, pero cara adiante, cara ao futuro, que fixemos unha... tendes aí fora o material que preparamos sobre ciencia ficción. Bueno, non obstante, só vos vou falar do de para atrás, do de narrativa histórica, porque non nos dá tempo. E vos vou contar, así, primeiro, en que consiste unha das nosas campañas de animación, pero para eso casi quero que vexades un exemplo primeiro da tele. ¿Ves esa terraza de ahí? ¿Y esa otra? Miles de terrazas sufren el abandono de sus dueños. Tener terraza es una responsabilidad, porque una terraza así es un cumpleaños que no se celebra, una reunión de amigos menos, una conversación que no se va a dar. Por eso, si conoces a alguien que te importa y que descuida la suya, denúncialo. Cando a tele pasou esta campaña, que algúns de vos veríades, pero non o digades, non sabíamos, ou, bueno, aparentemente non sabíamos que anunciaban, nin que se anunciaba, pero a moraleja que sí que sacamos é imos aproveitar, non? Imos aproveitar os recursos que temos porque senón estamos desperdiciando oportunidades. Bueno, pois nós o primeiro que facemos é o mismo, crear unha expectación sobre que temos, vamos facer algo, vamos levantar aí polvareda, quen estará poñendo isto, para que vai ser? Poñevos aquí dous exemplos, unha que fixemos aí anos que se chamou Un cadáver na biblioteca, que antes de empezar consistiu en colgar unha pancarta, xa vedes, aí da fachada neoclásica do noso envidiable edificio. Da fachada de cantería. Sabes? Sin permiso do Concello, que nos trouxo algún problema, tamén hai que decirlo todo. E aquí tendes outra que fixemos, isto xa dentro, sin problema ningún, outro curso que traballamos a fantasía. O ano pasado en concreto, como se chamaba Viaxes no Tempo, pois este é un panel grandísimo, grandísimo quere decir 5x3 aproximadamente debe medir, que temos ali na entrada e que onde anunciamos, e durante un tempo que aproveitamos estratégicamente para preparar o primeiro material, está ali simplemente creando expectación, non? A idea un pouco esa, que irán facer estas agora, porque falo en femenino, porque só somos mulleres no equipo de biblioteca, anda que estamos dispostas a outro tipo de combinacións, e tamén teño que decir, si é que é moi penoso o asunto, tamén teño que decir, e se hai alguén disposto que pida traslado, que necesitamos un científico, porque a máis de ser solo mulleres, somos solo de letras moi todoterreno, pero non pode ser. Bueno, o segundo que fixemos o ano pasado, entonces, este é o esquema, o do ano pasado é un exemplo, sempre o facemos igual. Foi colocar información curiosa á vista de todo o mundo, nun panel que debe medir, este sí que debe medir, tuven que xuntar dúas fotos, 10, 12, 12 por 4, 12 por 3, algo así debe andar. Bueno, arriba o que puxemos foi unha selección de fondos para primeiros lectores xa relativos a esta novela histórica ou literatura de xéneros máis ou menos históricos, que é cine tamén e música que queríamos tratar. A de arriba para primeiros lectores e a de abaixo, en teoría, para lectores avanzados. Avanzados quere decir bacharelato entre comillas, profesores, pais, porque como abrimos 3 tardes a semana para que veña tamén a xente do pobo a facelo, pois as campañas moitas veces teñen a vertiente, digamos, escolar e teñen tamén un pouco a vertiente adulta. E logo confeccionamos, isto si xa no blog para que non houbera problemas, unha liña do tempo que foi moi sencillita, isto de aquí do medio, que era simplemente colocar unha foto dunha obra de arte, a data e aquí no mapa o lugar onde se realizara. Bueno, como o mapa é pequeno non nos deu pa moito, pero se un no blog vai pasando, pois vai vendo como se vai movendo ese punto vermello, non? E como as realizacións artísticas nos van marcando determinadas zonas do orbe que van sendo as que, home, desde o punto de vista, claro está, da civilización occidental e tamén con atención ao que temos próximo, non? Pois aquí está San Miguel,
máis adiante, bueno, Santiago por suposto, pero a Catedral de Ourense. Cando chega o seu momento está tamén o noso magnífico mosteiro, do que non nos fartamos de presumir. E así, outra vez, porque claro, isto do século seguinte, entonces tamén o podemos usar. Bueno, pois isto é o que empezamos a poñer neste segundo paso da campaña. Terceiro paso, pois claro, empezar a subir ao blog cousas que se empezasen a relacionar. Despois xa vos enseño o blog, se nos dá tempo. Pero en concreto, neste caso, o que fixemos foi un apartado que chamamos Celebrities Medievais, que era, pois, nada, poñer unha figura, pois, Alfonso X e algún outro por aí, que non me acordo agora, e dar un pelín de información, simplemente como para ir ambientando. Outra sección que chamamos In Illo Tempore, onde íbamos acumulando recursos relativos a temas do pasado, un blog de ciencias sociais, bueno, todo aquilo que fomos encontrando. Despois, o paso 3, que podemos chamar así, en que non sempre son temporalmente nesta fila que vos conto, pero, bueno, aproximadamente, o paso 3 consiste en ir preparando un pouco o escenario do crime, non? Onde nos imos mover. Neste caso, para o tema de relato histórico foi este reloj, que aí parece pequeno, pero claro, en realidad debía medir 1,5 metros por 1,5 metros, que puxemos aí, as horas son creacións científicas de diferentes momentos, preparar tamén aquí un torreón, este está sin acabar, un torreón con este o pasillo de entrada a nosa magnífica biblioteca. Preparar aí un torreón para onde íbamos pegando a información. Despois xa, no paso hipotéticamente 4 ou aproximadamente, preparamos xa directamente o que fai a biblioteca de forma propia, que é información didáctica do que estamos facendo. E isto titulamos A Máquina do Tempo e foi unha especie de material didáctico onde imos falando que é unha narración histórica, que tipos hai. En cada mesa temos uns sobres de cristal e imos colocando por baixo isto todo moi mono e moi ben impreso. Entón, como ten que ser unha narración, as formas de narrar e logo xa títulos recomendados de cada época, que a maior parte son ficción, pero que non sempre. Hai tamén música, hai cine, hai algo de ciencia, en que xa digo que carecemos de personal cualificado ao respecto que colabore con nos na biblioteca. Xa vedes o camiño da humanización, ou a antigüidade, recursos dos que se aproveitan, o que decía ela, recursos que lle preparamos para aqueles departamentos ou materias que queiran traballar aspectos concretos de todo isto no que estamos. Bueno, xa vedes que pasamos pola Biblia, polos clásicos, tanto gregos como romanos, distinguimos tamén cousas para os primeiros lectores e para os que non son tan primeiros, música, de novo, películas, obviamente, e continuamos, bueno, época a época, vos aforro pasalas todas, pero isto que nos imos preparando e expoñendo para aqueles que queiran tanto leelo como placer, como utilizar estas recomendacións nas súas aulas. Paso seguinte, aquí xa vamos a ensinar o que queremos vender. ¿Sí? ¿María Sánchez Villar? Sí, soy yo. Somos los amigos de las terrazas. Le traemos una denuncia. Mira qué monotonía. Si es que somos unos dejaos. ¿Quién habrá sido? Ha sido la vecina del frente, que nos tiene el ojo echado. ¿Y si ellos son los amigos y somos nosotros? Enemigos. ¿Cómo llega esto, mi amor? ¿Por qué me han denunciado? Por el motivo más habitual, por falta de inspiración. Por complejo de terraza pequeña. Por vaguería. Por tener la terraza guarrísima. Pues porque matamos plantas, somos unos asesinos. ¿Cómo hemos podido llegar hasta aquí? Bueno, tranquila. Póngase estas gafas de realidad virtual. ¿Qué es esto? Como la realidad, pero mejor. Joder. Paco, que no te lo vas a creer. ¿Pero si esto es un petit palace?
puede ser. Reconcíliate con tu terraza. Tú le das un poco de cariño y ella te da la vida. Bueno, reconcíliate coa túa biblioteca. Aquí xa sabemos que vende e que vende, non? Chegado a este momento, temos todo preparado, temos unha exposición de fondos que temos seleccionado previamente, a pesar de meiga. Sí, como sodes novos, tampouco vos quero contar moitas cousas terribles, non? Pero cando un ten como a nós 26.000 artículos no fondo e quere seleccionar uns poucos utilizando meiga, ten que estar disposto a varios sacrificios que van moito máis alá de ser denunciados polos amigos das terrazas. Ten que estar disposto a varias migracións informáticas por varios modelos de programa que se algún día queredes vos conto, pero non é o momento. Bueno, o caso é que o proceso que seguimos é físicamente subíndonos por estas estanterías maravillosamente barrocas que temos, seleccionar os fondos que queremos ensinar. Baixámolos, tecleamos o seu número en meiga, poñemos o nome no campo materia para logo podelo consultar facilmente, poñemos o nome da campaña, Viaxes no tempo. Despois xa lle pedimos amablemente a meiga que nos seleccione Viaxes no tempo por campaña e meiga con su modernísimo sistema de impresora de agujas en Courier New nos saca unos listados maravillosos. Espero que non haxa nadie de meiga hoxe aquí. Nos saca uns listados maravillosos con todos os fondos que lle pedimos, listados que nos filtramos convenientemente para que queden con este outro aspecto, porque senón, a ver, vale, para que queden con este aspecto. Non vos enseño o aspecto de meiga porque é mellor que non, porque ademais xa sabemos todos se temos feito en algún momento esta operación. Bueno, e para distinguir que ese fondo pertence a esta campaña e que, por tanto, cada vez que se presta ou se manexa non volve a perderse nos estantes, porque outra diferencia que temos nós con ele é que nós temos un equipo de chavales que están encantados de descolocar o que nos colocamos. Algún día nos explicaredes como conseguimos o contrario. Entón, para que non se perdan nos estantes, o que facemos é sempre colocarlle unha pegatina da materia que estamos tratando. Neste caso, de relato histórico foi unha contraetiqueta morada, porque así queda nos estantes xa para sempre. Tú queres unha novela histórica? Pois simplemente ca contraetiqueta por riba do tejuelo xa ves que xénero estás usando. Bien, o seguinte paso, canto me queda, Leonor? 10 minutos. Bien, o seguinte paso é xa o directo, non o de traballo nas aulas. O de traballar nas aulas, nesta campaña, por exemplo, nos foi relativamente sencillo e, sobre todo, moi productivo, xa vos contarei por qué. Porque, claro, é un tema que se presta moi ben. É dicir, se un quere traballar con narrativa histórica ou con ciencia na antigüidade ou con romanos paseando polos campos de Germania, pois é relativamente sencillo. Outras veces, o mellor que tratamos temas que vos diría eu, pois fantasía ou novela negra, pois ao mellor é menos adaptable, pero este sí que foi. De maneira que o que fixemos foi un traballo que o facemos sempre, que foi poñer os títulos do club de lectura relacionados con este tema, usar na hora as recomendacións para a hora de lectura tamén relacionada coa narrativa histórica, bueno, histórica digo na primeira parte e na segunda con ciencia ficción, entendámonos, estou só poñendo exemplo. Logo, que nos plans de lectura de cada materia, raro é que non houbera algo que se relacionase co pasado, en un caso e co futuro na seguinte media mitad da campaña, e, finalmente, e xa de forma directa, fixemos un traballo por proxectos que se chamou Medievalízate, do que falamos xa nas sesións que tuvemos en novembro, que xa moito máis non vou entrar, e que foi un traballo conxunto entre plástica, música e literatura, que, bueno, tuvo rapaces moi entretidos durante uns meses e aos profes moito máis. Non sei se me dá tempo a entrar en algo. Sí. Ti verás, depende de canto che falte por dicir. Si logo temos sitio, vos poño algún exemplo. Bueno,
O caso, así en xeral, o proxecto consistiu en, desde as aulas de galego se fixo un casting para encontrar personal que gravase a noite, que filmase, que fixera unha película sobre a noite estrelecida. No caso de música se puxo a banda sonora a esta película e no caso de plástica fixemos a galería de pintadas, a galería de personaxes relacionados coa materia de Bretaña, o sea que estuvemos todos aí en torno a ese mundo artúrico tan bonito e tan atractivo que consideramos que os rapaces, bueno, pues lle podía atraer, e sí, bueno, máis ou menos que sí. Non entro ahora, logo nos dá tempo e queredes vemos algún exemplo. Bien, ademais entón do traballo nas aulas, porque aquí sí que vou facer un inciso. A ver, a biblioteca non é un ente interestelar que está aí e que a biblioteca ilumina. Non, a biblioteca somos xente. Se esa xente logo nas súas aulas ten a suficiente flexibilidade como para modificar, que non é salir, modificar as súas programacións, cambiar as metodoloxías, inventar cousas novas, entón a biblioteca estará funcionando como un ámbito de innovación. Se a biblioteca está aí solo para o que estaban as bibliotecas dos anos, non sei, 40 nun seminario maior, pois non, entonces non sirven. Con isto quero dicir que cando falamos de biblioteca e de actividades da biblioteca e de traballo nas aulas por parte da biblioteca, do que estamos falando é de implicación do profesorado na biblioteca, que despois xa falamos un pouco do profesorado, se nos dá tempo. Bueno, o seguinte paso entonces sería, que xa as fomos organizando, pois as actividades da biblioteca. Aquí vos poño un torneo virtual que tivemos feito polos profesores de literatura, por exemplo, as campañas correspondientes das vacacións que tamén iban en torno ao tema, ou as campañas de música, neste caso un concierto sobre o Doncel do Mar, que tuvemos coincidindo tamén no mesmo tema da campaña. E xa por último, bueno, esperar os froitos. Os froitos aquí estos son colleitas tardías. Igual que un profe, digo eu, de matemáticas non vai esperar que os seus 20 alumnos de segundo de bacharelato fagan matemáticas, nós non podemos esperar que os nosos usuarios todos salgan lectores, nin todos salgan investigadores, nin moito menos no momento en que nos tratamos con eles, que xusto no instituto, cando menos cariño lle teñen a lectura e a todo o que signifique investigación e dedicación. Pero sí que anos despois esperamos e empezamos un pouco a velo que poidamos recoller estes froitos por parte do alumnado. Por parte do profesorado, os froitos sí que son máis inmediatos. Hai xente que empeza a interesarse por cambiar metodoloxías, hai xente que empeza a interesarse por obter novos recursos, que ven a pedir, que empeza a integrar a lectura e a búsqueda documental como parte, xa non digo diaria, pero polo menos relativamente frecuente nas súas aulas. E, bueno, son froitos non tan tardíos como os que podemos recoller co alumnado. E logo tamén, home, sempre esperamos algún premio, non? Que xa de estar este ano e algún ano máis, bueno, temos recollido algún, e eses son os froitos máis rápidos, aínda que non máis fáciles, porque optar a un premio desto requiere unha cantidade de burocracia, de novo, interminablemente interminable, e que, bueno, sirve e che dá moita ilusión, pero... Por cierto, que os di que tamén tiveron un premio en Can con esta campaña tan bonita das terrazas. Aí o tendes. Bueno, e agora nada máis, os últimos minutos vos vou falar do que non se ve e xa Leonor me corta cando lle parece. O que non se ve é todo o enxente traballo que hai detrás. O enxente traballo que hai detrás depende deste equipo que falamos que era intransferible, pero que en cada biblioteca se terá que montar un. E ese equipo se caracteriza, ou se ten que caracterizar basicamente por ser moi dedicado, interdisciplinar, home que se le ben a ser posible, que entenda TICs, pero sobre todo que sea unha pandilla de mataos, así coloquialmente falando, moi importante isto, porque cas horas que nos dan e cas horas que teóricamente podemos dedicar, e entón non faríamos nada. De onde se deduce que todos que estades aquí pertencedes a este grupo e xa non vou dicir nada máis porque xa é obvio que é así. Bueno, como diseñamos na campaña? Pois nós, por exemplo, esta de Viaxes no Tempo a diseñamos no contexto dun curso de formación do que nos enteramos a través da asesoría
e que no que participamos con desigual resultado e con desigual interés, pero sí con digamos, moita, non sei como decirlo, vamos, fomos bastante matados aquí, porque foron moitas horas e porque non todo foi recoller froitos como Dios manda, pero sí que foi productivo. Entonces, bueno, nada, aquí teño o que toda a burocracia que presentamos primeiro para diseñar esta campaña, pois que reto temos, que obxectivos, como vamos xulgala, en fin, todo eso que se supón que está detrás de todos e cada un dos traballos que facemos. Agora na comida falábamos de canto e de importante facer, que non sabemos a veces que é máis importante, se facer as cousas ou ensinalas. Home, ensinalas ten que ser, porque estamos, senón, que pintábamos aquí, non? Pero sí que é verdade que a veces consumimos moito recurso en publicitalas, ensinalas, programalas, arreglalas, poñelas bonitas. E eses recursos estarían moi ben invertidos cos protagonistas da noticia directamente. Home, isto vai mellorar porque co tempo seguramente mellore. Pero, bueno, tendes por aquí, que xa digo que se logo queredes o vemos, todo o que fixemos neste proxecto, pois os retratos, os vídeos que fixe o Departamento de Galego, en fin, os recursos que usamos, bueno, non vamos a entrar. Me gustoume moito o casting. O casting estuvo moi ben. Nada, pero nos invitan outra vez, vos contamos completo, medievalízate sin problema ningún, verdad, Cristina? Pois xa está. Bueno, entón, en que consiste diseñar a campaña? Pois nesto, obxectivos, contidos, facer os proxectos de aula, proxecto xeral, mirar as competencias, avaliar entre nós, poñerse en común, informarse, buscar recursos. Bueno, nada que non saibades, e se non o sabedes, mirade onde vos estades metendo. Segundo, aparte que do que falábamos antes da atracción visual, vivimos nun mundo no que non podemos resistirnos a isto, non? Cartéis, imaxes, todo o que teña que ver co entrar polo ollo, pero claro, eso quere dicir tamén que hai que maquetar, imprimir, buscar, pero tamén coller o martelo e clavar, pegar, cortar, ir á librería, corre que te corre, en fin. Todo isto é cousa que nós temos que facer. Nos centros non hai un organigrama que diga fulanito é o que vai a imprenta. Non, a imprentimos nós. Maquetamos nós e aprender a manexar un programa de diseño aprendemos nós. E é así. Ui, a encadernar, que nos facemos unhas virguerías, por cierto. Que xa outro día tamén vos las contamos. Bueno, confeccionar material didáctico, isto que xa vimos, pois aquí entraría, pois eso, esta liña de tempo que xa vimos, ao material da máquina de tempo, as celebrities, o torneo virtual, e iso que require, pois inventar, teclear, adaptar, subir para arriba, buscar, maquetar, imprimir, en fin. Ai, que somos la chica para todo de... E que é bonito facelo, pero que saibade que non vos engañedes, hai que facelo. Bueno, outra, seleccionar fondos. Nas vosas bibliotecas estas que eu envidio, pois está ben, porque todas teñen un 60 como máximo de altura, pero na nosa hai que colle escaleiras, leva escaleiras, sobe, baixa, carreta, eso, teclea na meiga, lista, fai catálogo, maqueta, o de bases de datos para quen a traballa, é unha mensaxe subliminal que deixo aí, para quen o queira entender. E isto tamén leva que, ao fondo que non tes, compra, selecciona, busca, pero no noso caso tamén, por exemplo, ocúpate das facturas, fai as contas, xustifica os orzamentos. Que me cansa solo decilo. Montar actividades, que vos vou contar? Programar, contratar, organizar áreas e grupos, pero tamén mover mobles. A nós, por exemplo, nos toca. Non lles meto medo, que... Non, isto non é medo, isto é que hai que ser así, hai que ser así. Hai que buscar que nos patrocine Cafés as Candelas e estar todo o día un pouco movendo. Ben, máis cousas, pois poñer en práctica todo isto, claro, porque a teoría sin práctica non sirve para nada. Poñer en práctica, pois no club de lectura, nas horas de lectura, nas campañas de vacacións e en todas aquelas oportunidades que teñamos ao longo do curso e máis alá, ata o infinito. Formarse, que vos vou contar, a que estamos facendo aquí, formarse no das TICs, na propia temática, que hai veces que nin idea. Eu, en concreto, ano pasado, cando empezamos a ciencia ficción, é que eu, como non son, claro, porque cada un ten as súas aficións,
Eu, que non son en absoluto aficionada a ciencia ficción, pois tuve que empezar a ver que libros había, que películas, tal. Home, non queda máis remedio, tú non podes ensinar do que non sabes, nin podes traballar sobre aquilo do que non te informaches previamente. E isto non é meter medo, é así. Que hai que facer? Pois estudiar, buscar, inventar, adaptar e un largo etcétera de verbos en infinitivo. Continuamos. Informar, difundir, convencer. Eu sei que isto en primaria seguramente hai que facelo menos, porque partido xa de maior convencemento, esa idea que eu teño. Bueno, é a idea que eu teño, deixádeme con ela. En secundaria só tes que facer traballo todo. 50 minutos de clase. Mira que este é moi bo de facer, mira... Non, pero ahora falo de convencer aos teus profesores, non falo de convencer ao alumnado. O alumnado, nós agora empezamos un proxectiño e me preguntaron outro día, que vades facer os alumnos? Como ano pasado, non? Eso de mezclarvos entre vós. Dixe, sí, eso. E para que facedes? Me dixo o rapaz todo convencido. E digo, para non aburrirnos. Pois está moi ben. A ele xa lle chega con ese tipo de explicación. Pero claro, os compañeros de convencelos de que buscar novos recursos, facer de outras maneiras, tratar temas distintos, buscar outras motivacións, de que eso, a larga, vai ser mellor para eles e mellor para os seus alumnos. E iso non é tan fácil. Xa sei que todos os que estamos aquí estamos convencidas, pero aí fora hai vida, non? E esa vida non é isto. E entón, eu polo menos a experiencia que teño é esta, que hai que traballar moito, moito, moito para conseguir que pouco a pouco se vayan arrimando unha nova forma de facer as cousas. E que en os compañeiros di logo tamén as familias. Aquí o convencimiento é menor porque as familias, polo menos nun centro como o noso, colaboran pouco, francamente. Pero, bueno, hai que telas informadas e hai que, en fin, contar con elas daquela maneira. E, seguidamente, pois nada, avaliar, redactar memorias, dinamizar, en fin, isto todo como vos vades a encontrar co paquete dentro de xa 15 días, pois xa aí o tendes. Bien, e xa para acabar, cousas que creo eu que son comuns, que temos todos en común, aínda que estemos empezando, que non é que sexan exportables, son como preguntas aí no aire e temas aí no aire que eu creo que xa veredes que vamos ter todos en común. Primeiro, a dedicación horaria e a estabilidade dos equipos, eso é fundamental. E é fundamental, entonces, un traballo de traballar, valga a redundancia, cos equipos directivos que teñen que ir convencéndose pouco a pouco de que isto é bo, é saludable e non costa diñeiro. Porque non nos pagan, como todo o mundo sabedes, como lle pagan a un xefe de departamento. Entonces, é verdad que hai legislación, tamén é verdad que non é moi coercitiva, pero tamén é certo que a última palabra ten a dirección. Eu personalmente levo casi 10 anos e desde aí 2 ou 3 estou recollendo os froitos, así que paciencia. Os primeiros, daquela maneira. Segundo, implicación do profesorado, o mestre de caixón. Temos que ir conseguindo cada vez máis que un certo porcentaxe do claustro se arrime, polo menos, xa non digo, a ser parte activa do equipo de biblioteca, pero sí a cumprir o plan lector, a deseñalo na parte que lle toca, o plan anual de lectura, a entender a biblioteca como que é, como un centro de recursos que o favorece e non o entorpece, a participar nas actividades, bueno. Aquí isto sí que poño con interrogación porque este, polo menos no noso caso, é o gran tema. Somos o gran centro de recursos, é dicir, somos eso que quixemos ser desde o primeiro momento? Depende. Depende de se entendemos que o gran centro de recursos é onde están os libros que eu lle mando ler aos meus rapaces ou o gran centro de recursos é o sitio onde podo ir a enterarme do que hai e para preparar o que eu logo vou traballar nas miñas aulas e nas miñas actividades. Nos temos en concreto un decálogo de boas prácticas respecto desto e, bueno, vaise facendo. Un ano destos quitolle a interrogación. Outra cousa é tamén un pouco que dicía Juana, o noso papel no traballo por proxectos. Nunca pode ser molestar, ten que ser colaborar, proveer e impulsar de alguna maneira. O noso papel na educación documental, hombre, este é básico. E é básico sobre todo porque estamos tamén máis en medias que en primaria moi feitos aquelo dos compartimentos estanco. A miña materia ten esta programación, este tempo e este recurso e daqui non me movo. Entonces, si a biblioteca exerce
ou exercita un papel dinamizador desto, pois creo que tamén a medio plazo conseguiremos cousas. Outra cousa que temos en común, os orzamentos e o centro. Vos, como estades empezando, estades moi contentos porque este ano tendes moito diñeiro, non? Os primeiros anos nos chega para preparar o mobiliario, para equipos informáticos. Despois xa ese diñeiro, o que venda a Consellería moito menos, e é o centro que ten que empezar a suplir eso, que teóricamente ten que chegar a dar hasta o 10%, espera de que me carcajee un pouco, hasta o 10% do orzamento do centro. Eu, cando lle digo isto ás miñas xefas, só lle podo dicir nunha noite de copas. O sea, un centro que ten como o noso 120.000 euros de orzamento e que me mandan, vamos, non vos digo onde me mandan. Claro, hai que ir subindo pouco a pouco e hai que lo justificando. Por que chegas a ter ese orzamento? Me queda un minuto. Por que chegas a ter ese orzamento? Porque lle quitas a outras cousas e esas outras cousas quen son? Os departamentos. Con razón, aunque vos riades, é verdad. Bueno, o noso papel na nivelación das desigualdades, aquí estamos todos tamén de acordo. Aí xoga horario, é dicir, estar disponibles para quen non pode, xogan os fondos e xogan últimamente moitas tecnoloxías, o feito de poder prestar equipos ou ter equipos e, sobre todo, de prestar conexión á rede que, sobre todo no rural, hai a veces auténtica necesidade. Os usuarios que evolucionan, temos que decidir se preferimos primar a cantidade ou a calidade. O traballo creo que hoxe xa imprescindible da hora de lectura e do club de lectura. Por certo, para que hai unhas ferramentas de avaliación tamén fornecidas pola asesoría que tendes no blog moi interesantes. E xa, finalmente, algo que non se nos pode esquecer, que temos que fomentar a lectura polo prazer de ler. É verdade que é unha ferramenta, pero tamén hai un componente de prazer que a veces desde o mundo académico esquecemos e que eu creo que ten que estar aí primeiro nun letreiriño na máis entrar na porta. Aquí se ven a disfrutar das historias. Nada máis, moitas gracias. Ben, sabedes que apureina un pouquiniño, sobre todo, porque vin caras de querer preguntar e así podemos aproveitar 5 minutos que nos quedan para esas preguntas que tiñades aí, que eu vin algunha cara de pregunta. Quedou tan claro. Aí, ves, unha. Donde? Ele... Refíreste a si son eles os que fan o préstamo para os seus compañeiros. Non, os nenos encárganse de manter a orde na biblioteca. Nos o préstamo témolo en mans dos titores. Hai unha plantilla para que se faga do máis sinxelamente posible co meiga, pero fana os titores nunha hora. A min pareceme estupendo. A min pareceme, eso depende de cada centro, de cada circunstancia. Por que non o han facer? Fan cousas moitísimo máis complicadas. No. Non sei se se oese. Non, para nada, Falo de paz porque é un lugar aberto, acolledor, onde te podes mover, onde podes ir a modo. O sea, a min a ese nivel pareceme que transmite paz. Moitas veces é ruidosa, incluso moi ruidosa. Pero bueno, eso é sano tamén. É un ruido amable, non ese outro ruido estridente, non? Ali, sí. Claro, hombre.
A ver, me parece que o dixen, non? Que cando eu cheguei xa estaba conseguido o local, non? Foi ese equipo que permanecen, moitas desas persoas no equipo de biblioteca, non? Outras xa non están. Pero eso foi unha xestión e unha loita, pouco a pouco. Eu neste caso non podo decir como foi porque non o vivín, herdeino, pero eso xa se sabe que ten que vir dunha aceptación, tes que ter o apoio do equipo directivo, por suposto, e bueno, hai que facer unha proposta. Sei que eles fixeron unha proposta e foi aceptada polo claustro, non co voto de todo o mundo, pero sí co suficiente. A ver, Cristina está aí. Claro, ti date conta que no caso deste centro non houve obra ningunha, foi un traslado. O sea, a biblioteca estaba nunha aula e pasou a estar no salón de actos, pero sin obra. A ver, no. Algunha pregunta máis? Ou rematamos a sesión? Non? Sí. Non veña. Unha. Vale, gracias. Simplemente para Isidora, cando é a presentación dos materiais xa seleccionados, vanse poñendo ao longo do curso pouco a pouco, todo de golpe? De golpe. Todo de golpe. Sí, preparamos a campaña, temos este tempiño aí morto mentras creamos a expectación e tal, pero ese tempo é o que aproveitamos para preparalo todo e unha boa tarde, home, ao mellor botamos 2 ou 3 días colocando, pero faise como na trastienda e logo de repente se saca todo. E queda todo ano. E queda o que dura a campaña, esta que vos contei foi medio ano, a que temos agora que sobre cine todo ano. Bueno, pois moitísimas grazas, Juana, moitísimas grazas, Isidora. Insisto, non vos deixedes amedrentar por Isidora en absoluto. Isto é un proceso, pouquiño a pouquiño, paso a paso, sin medos. Sempre tendes o apoio da asesoría e da rede de formación do profesorado para o que necesitedes. Moitas grazas. Deixamos vos coa asesoría.